Que tal? Como estades? O pasado 27 de xaneiro, a cidade de Ferrol rendía homenaxe a Amada García, executada no ano 38 por pertencer ao Partido Comunista. Condenaron a morte con tan só 28 anos cando estaba embarazada do seu fillo Gabriel e aos 88 días de dar a luz fusilárona no castelo de San Filipe. A historia de Amada é idéntica á dos outros 904 veciños da comarca de Ferrolterra asasinados durante a Guerra Civil. O pai de Dolores salvouse de milagre. Un garda civil perdonoulle a vida cando estaba xa no pelotón de fusilamento. Aos seus 90 anos, recórdao así. Eu teño o recordo de que prenderon a papá e levárono ao castillo de San Felipe. E cando estaban todos no paredón a matalos, chegou ese sargento e dixo: "Os dous que encontrei eu que den un paso adiante". Era meu pai e o compañeiro que andaba del escapado. E sacounos dalí e librouse. Calcúlase que nos 3 anos de guerra 5.651 persoas foron paseadas ou fusiladas en Galicia, 1.300 delas na provincia da Coruña. Delas 904 na comarca de Ferrolterra. Esta zona foi unha das máis castigadas da provincia, especialmente nos primeiros 6 meses da contenda. Explicábao así o historiador Xosé Manuel Suárez. A comarca de Ferrol, entre agosto e decembro de 1936, hai cerca de 580 víctimas, non? Casi o 65% son víctimas de paseos. Aquel verán do 36, os fascistas pasearon en Canido o que fora alcalde de Ferrol, Xaime Quintanilla. Primeiro foi detido na casa, despois o liberaron e ao cabo duns días o volveron a arrestar, o mandaron o barco alí atracado en Ferrol, el Plus Ultra, e, bueno, pois sin previo aviso, o día 17 de agosto sacaron a él e a 14 compañeiros que estaban alí no Plus Ultra e os fusilaron. E executaron o presidente da Deputación da Coruña, José López Bouza, a primeira persoa que despregou a bandeira republicana en Ferrol coa chegada da Segunda República e o presidente da comisión que entregou nas Cortes o Estatuto do 36. Carmen, a súa sobriña neta, describe o trauma que a guerra causou na súa familia. Perdeu o seu avó e o seu tío avó en apenas 5 días. O 25 de agosto levan a meu avó ao antigo cementerio de Canido en Ferrol e alí o asesinan xunto a outras 17 persoas máis. 5 días despois, o 30 de agosto, fan o mismo con José López Bouza e tamén o levan ao antigo cementerio de Canido con outros 17 persoas máis tamén fusiladas. Quedan viudas, cada unha con seis fillos, pero viuda dun cojo. Historias que centran este segundo capítulo da ferida aberta no 36 e que vos iremos relatando nos vindeiros minutos, se quedades comigo. Pero ademais hoxe queremos traer a portada un documento excepcional. Amigos, apenas separado de vosotros por un tabique, no estoy presente, pero creo que os oigo y que vosotros oís el latido de mi ansiedad. Trátase do único documento sonoro que se conserva de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Foi gravado en Bos Aires no ano 1941 co gallo da estrea dos Vellos non deben de namorarse. O Consello da Cultura Galega recuperouno agora, coincidindo co 75 aniversario do pasamento do intelectual e artista de Rianxo. Pero hai outros asuntos que centran a nosa atención, son as novas da memoria. O Concello de Redondela declara persoa non grata ao deputado do PP que cuestionou no Parlamento as mortes na illa de San Simón. A moción saíu adiante cos votos a favor do PSdeG, a Agrupación de Electores de Redondela e o Bloque, nun pleno marcado pola ausencia do Partido Popular. Os defensores da moción acusan aos populares de branquear o franquismo. Cuestionar a realidade de San Simón é un insulto ás víctimas e ás súas familias, é un atentado contra a memoria histórica. Non houbo malas interpretacións, o que houbo foi por parte do señor Ferro un intento noxento, repito, noxento de branquexar a dictadura de Franco, en particular os crímenes perpetrados na illa de San Simón. Si non se leva ás escolas, si nos currículos non se contempla o que foi a Guerra Civil e a represión posterior, o descoñecemento e a desmemoria fai mella. O secretario xeral do PSdeG, José Ramón Gómez Besteiro, carga contra o discurso negacionista do PP e insta a Xunta a mobilizar fondos para cumprir coa Lei de Memoria Democrática. O goberno galego do Partido Popular leva 15 anos de desmemoria sen poñer unha partida orzamentaria para exhumacións, investigacións e recoñecemento das víctimas do franquismo. E eu o que lle pido é menos excusas e máis recursos para cumplir coa Lei de Memoria Democrática. A Xunta solicitaralle ao Goberno que lle transfira a titularidade da illa de San Simón dentro de 2 anos. O conselleiro de Cultura confirma que continuarán organizando actividades culturais e de ocio neste enclave polo que pasan cada ano unhas 30.000 persoas e que atravesou, dixo, por moitos momentos da historia. A oposición acusa ao Goberno galego de desmemoria e de converter San Simón nun parque de atraccións. Paloma Castro, do PSdeG, Lois Bará, do Bloque, e José López Campos, conselleiro de Cultura. Non foi un feito illado, froito do descoido dun deputado, senón que forma parte do negacionismo que dende hai moitos anos mantén o Partido Popular coa historia da illa de San Simón. Vostedes teñen un problema de desmemoria e teñen un problema de falta de respecto ás víctimas e ás súas familias, ás que ofenden e aldraxan coas súas declaracións e, sobre todo, ás que ofenden e aldraxan coas súas actuacións, señor conselleiro, convertendo a illa da memoria, a illa de San Simón, nun parque de atraccións xestionado por empresas privadas, sobre todo por navieiras, onde se fai de todo menos memoria histórica. Lles garantizo que a Xunta de Galicia vai seguir impulsando o desenvolvemento destas actividades culturais, de recoñecemento, deportivas e educativas nas illa de San Simón e na illa de Santo Antón. O Parlamento rexeita cos votos do PP e a abstención do PSdeG declarar a Castelao primeiro presidente de Galicia, como pedía a portavoz do Bloque, Ana Pontón. Un instrumento que era homologable tanto ao Goberno vasco como ao Consello catalán. Os populares rexeitan a iniciativa porque o intelectual de Rianxo, din, nunca foi elixido. O primeiro presidente de Galicia foi un galeguista íntegro e exemplar chamado Xerardo Fernández Albor. O profesor e historiador Xosé Fortes Bouzán será nomeado fillo predilecto do Concello de Cerdedo Cotobade. O alcalde Jorge Cubela pretende que este recoñecemento sexa unha homenaxe do seu pobo natal a este historiador e fundador da Unión Militar Democrática encarcerado e expulsado do exército por tentar democratizar as forzas armadas e derrocar a ditadura. A ferida aberta no 36. Un podcast de Nuria López. O protagonista da nosa primeira historia chámase Juan, Juan Barcia. Este traballador de Bazán de 30 anos, natural de Narón e pai de 15 fillos, foi detido nos primeiros días da guerra por ser membro da UXT. Juan foi encarcerado primeiro no castelo de San Filipe e despois foi trasladado a Pamplona, a unha durísima prisión excavada na montaña e repleta de humidade, xa que as celas eran soterráneas. Aínda que o condenaran a cadea perpetua, finalmente cumpriu 3 anos e 2 meses de prisión. Segundo a súa filla Dolores, librou por pouco de ser fusilado. Hoxe, 89 anos despois, Dolores bota a vista atrás e relata emocionada o impacto que a guerra causou na súa familia. Papá traballaba na Bazán. E a hora que iban eles non había tranvía. E había unha pendiente moi grande que lle chamaban o Alto do Castaño, que pa que non patinara o tranvía había que botarlle area nos raíles. Era moi pendiente e baixáronse. Iban catro ou cinco. E falaron de que habían posto unha bandeira roxa non sei donde. E un que iba alí, collérono e lle pegaron. E dixo, non conozco máis que a Juan Barcia. E a papá prendérono alí. Puxérono como que o prenderan porque era de UGT. E non es verdad. Eu teño o recordo de que prenderon a papá e levárono ao castillo de San Felipe. Mamá iba todos os días a Ferrol, a pé. A Ferrol a falar con xente conocida pa que o quitaran. E despois volvía a pé, viña polo medio dos montes e veu brillar o gorro dos guardias civiles. Estuvo escondida no monte, ao mellor chegaba ás 2 ou ás 3 da mañá a casa. Pero así moitos días. E mamá luchou moito e falou con moita xente, pero nada. E despois chamaron a mamá de noite e mandárono pa unha cárcel que estaban non sei cantos metros baixo terra. E bebían agua do sudor que baixaba dos váteres. Mamá tiña un conocido aquí que tiña un chalé enorme. E ese baixáballe mantas a meu pai. E unha noite abréuselles a porta da cárcel. Escaparon moitos, moitos, entre eles meu pai. Estuveron escondidos, incluso chegaron a esconderse nun río, agarrados arriba, nuns paus que lles pasaba agua pola espalda. Despois, encontrounos un sargento. Entonces, cando os colleu, dixo: "Mira, de onde sodes?" E dixo: "Somos de Ferrol." E dixo: Pois eu tamén son de Ferrol." Falarían en castellano, porque daquela non se podía falar gallego. E dixo: "Vide comigo." E cando estaban todos no paredón pa matalos, chegou ese sargento e dixo: "Os dous que encontrei eu que den un paso adiante." Era meu pai e o compañeiro que andaba del escapado. E sacounos dalí. E librouse. Non volveu á prisión. Despois de meu pai, empezou a poñerse enfermo. E desde eso pasamos mucha miseria, sabes? Y a mi madre nunca la vi llorar, nunca. Y tenía mucho por qué llorar. Solo el día que murió mi padre. Non son rencorosa, non me enfado con nadie. Sabes que pasa? Que lle dou máis valor ás cousas. E ahora siempre valoro mucho lo que tengo. O castelo de San Filipe, a Escollera ou o Plus Ultra chegaron a estar repletos de presos nos primeiros meses de guerra. Chegaron a contabilizarse arredor de 800. Moitos acabaron paseados ou fusilados tras seren sometidos nalgúns casos a consellos de guerra. Na prisión da Escollera transcurrían os días sen suceder nada reseñable, ata que chegou por fin o esperado. Comenzaron levando a varios detidos a declarar, someténdoos a fortes malleiras que realizaban na piscina da Escola de Máquinas en un local de Falanxe. Algúns regresaban ás celas da morte a seguir sufrindo, a esperar ser nomeado nunha das terribles listas que todos os días de madrugada lían pra facer unha saca. Sabíamos que os que fusilaban ían pra unhas foxas comúns que había todo o longo do cemiterio de Canido. Naquelas noites na Escollera, ninguén dormía mentres non chegaban coas famosas listas, pero pola miña parte cheguei a non soportar esa continua tensión e quedaba dormido no chan nunha colchoneta e ao espertar e non ver os que descansaban ao meu lado, enterábame de que os levaran de mañá. Este que acaban de escoitar é un pequeno fragmento do relato escrito por un preso encarcerado en Ferrol nos primeiros días da guerra. Aparece recollido no libro Ferrol 1936, Golpe de Estado e Represión, do historiador Xosé Manuel Suárez. Profesor, benvido. Bos días. Bos días. Xosé Manuel Suárez Martínez é historiador, el é de Cedeira e ademais é especialista no período da Segunda República e da Guerra Civil. A guerra comezou o 18 de xullo, pero o alzamento aquí a Galicia chegou uns días despois. Aínda que non houbo fronte de guerra, como vostede explica nos seus estudos, os sublevados comezaron pola Coruña e Ferrol, non? Dúas cidades estratéxicas. Efectivamente, foi a partir do luns 20 de xullo. Galicia é a última rexión militar en España en sumarse á sublevación militar contra o goberno da Segunda República, que estaba casualmente presidido polo coruñés Casares Quiroga. Os primeiros movimentos da rebelión suceden en Vigo, na Porta do Sol, ao mediodía. Hai 14 mortos nesa declaración do estado de guerra. Na Coruña é sobre as 2 da tarde, a declaración é na Praza María Pita. En Ferrol comeza a sublevación ás 3 da tarde e dura 2 ou 3 días e hai máis de 30 mortos. Tamén na Coruña, na cidade de Coruña, nestes días hai máis ou menos esa cantidade de falecidos por disparos. Tardaron pouco en caer as cidades galegas, non? Sí, claro, é fácil de explicalo. Os golpistas xa tiñan previsto un plan que era facer confiar as autoridades civis, as autoridades republicanas, de que iban manterse ao marxe, en certa forma, ou que só estarían preocupados por manter a orde. É unha trampa, o que pretenden é proclamar o estado de guerra, pero convencen as autoridades civis de que non entreguen armas ao pobo. Esa é a condición que les poñen para non sair dos cuarteles. Entón, esa é a trampa, as autoridades republicanas non arman ao pobo, polo tanto, foi fácil que caera Galicia, porque os golpistas eran os que tiñan as armas. Uh -huh. A represión foi durísima en Galicia como noutros territorios, polo que se desprende dos seus traballos, e casi o 70% dos asasinatos concentráronse no verán e no outono do 36. Sí, efectivamente. O que é a comarca de Ferrol, só en 1936, entre agosto e decembro de 1936, hai cerca de 580 víctimas, non? Uh -huh. Casi o 65% son víctimas de paseos. Os consellos de guerra empezan a funcionar con máis lentitude e son as sacas das cadeas e dos propios domicilios dos republicanos os que producen máis mortes. Claro, porque unha cousa son os paseos, outras as execucións. Podemos explicar a diferenza? Sí, claro, as execucións é un produto de consellos de guerra, que, a ver, coa declaración de estado de guerra, a xurisdicción militar imponse á civil e permite aos tribunais militares xulgar pois, delitos como propagar noticias falsas, e para esto bastaba, por exemplo, estar acusado de escoitar unha emisora republicana nunha radio, ou de ter armas eso supoñía poder ser inmediatamente fusilado, ¿no? Aunque fora un arma inservible ou sin munición. Uh -huh. Outro aspecto son os paseos. Os paseos son asesinatos que sucedían normalmente de noite, e os encargados eran as propias autoridades, en principio, que son as encargadas de manter ou de perseguir o crime, se convirten nos principais criminais, non? Hai que ter en conta tamén o papel importante da Garda Civil, que non só actúa na represión extralegal, sino que tamén axuda ao exército a tomar pobos da comarca de Ferrol e en toda Galicia, non? Uh -huh. Hai un papel aí militar tamén que hai que non só foron militares, non só un alzamento militar, tamén hai que contar a Garda Civil como forza que se une ao exército nesta labor. Imos, se lle parece, a centrarnos agora nas vítimas. Está claro que calquera podía ser obxectivo dos golpistas, pero sí que se dá unha circunstancia e é que eles descabezaron ou tentaron descabezar o poder político, sindical e tamén eses sectores da sociedade quizáis como máis formados, non falo de médicos, xornalistas, mestres e abogados, xa desde o primeiro momento, non? Sí, efectivamente. Tiñan moi claro a quen tiñan que eliminar, non? E bastaba con ser militante dun partido ou afiliado a un sindicato. Hai que ter en conta que a afiliación sindical non é como agora, que é unha afiliación sindical libre, non? Ti podes estar afiliado ou non podes estar afiliado a un sindicato, según a túa conveniencia, a túa decisión. Na República había unha sindicación obrigatoria. Había que estar sindicado para ter un traballo, non? Traballo por contrato ou asalariado, non? Ou de funcionario ou de que fora. Neste aspecto se eliminaron, por exemplo, agrupacións socialistas ou de izquierda republicana, que eran os partidos que máis implantación tiñan, pero tamén grupos galeguistas. Se persiguiu a simple militancia, non? Podías estar nunha lista negra simplemente por ser militante dun partido que nese momento era legal. Xosé Manuel Suárez Martínez é autor, entre outras cousas, do libro 1000 vítimas da represión franquista na comarca da Coruña, e aí pon nome e apelidos ás persoas asasinadas polos golpistas nestas áreas. E entre esa longa lista de asasinatos atopamos o primeiro alcalde republicano de Ferrol, a Xaime Quintanilla, ou tamén a López Bouza, que foi foi presidente da Deputación da Coruña e un dos que acompañou a Castelao a entregar o proxecto do Estatuto, no? Que se sabe sobre as circunstancias das súas mortes? Bueno, sería un pouco prolixo contar exactamente as mortes de Quintanilla e López Bouza. Foron nun grupo a mediados de agosto e é sintomático como é paradigmático como intentaron esconder este feito nun intento de fuga, no? Nun intento de fuga nun monte de San Felipe, poñen, cando en realidade foi unha saca de presos que estaban presos no Arsenal, creo, vamos, teño confirmación casi que estaban no Plus Ultra, nun barco que estaba sendo utilizado como prisión, e os foron a matar, simplemente de noite, nunha desas sacas que hai casi diarias en agosto, e xustificaron en que fora un intento de fuga, o de intentar escapar e que che dispararan, pois xa estaba totalmente xustificado. E o xustificaron con notas na prensa, non? Vostede explica nun dos seus traballos e faise eco dunhas declaracións de Castelao donde dicía que quizáis o proxecto do Estatuto do 36 foi como a pinga que rebordou o vaso, non? Antes unha España rota que unha España roxa, dicía, non? Sí, claro, efectivamente, vamos a ver, <laughs> o proxecto de Castelao, o do proxecto do Partido Galeguista, a condición de por que entrou o Partido Galeguista no Fronte Popular, foi que o Fronte Popular en Galicia pois, colleu como condición, o sea, como aceptou como condición do Partido Galeguista que se aprobara o Estatuto de Autonomía. En este aspecto Castelao tiña claro que o nacionalismo español vía como un perigo absoluto, casi tan máis que o perigo vermello, o perigo rojo, o perigo dos nacionalismos periféricos. Non? Uh -huh. A medida que avanzaba a guerra, a poboación carceraria en Galicia, tamén en Ferrolterra, foise multiplicando, foronse habilitando espazos como cárceres algúns eran centros penitenciarios provisionais e vostede se refería en barcos, non? En barcos era onde metían os presos, non? Sí, é que houbo eu non sei, o que escoita, non? <laughs> O que nos escoita, habría que facer unha comparación, non? O golpe de Estado de xullo do 36 foi un exemplo para os golpes que despois suceden en Latinoamérica, non? América Latina, en Uruguai, en Chile, en Argentina, non? Esas detencións masivas de militantes de partidos da esquerda, de anarquistas, de republicanos, hai que ter en conta os republicanos, estamos falando de republicanos me refiero á izquierda republicana e a Unión Republicana, que eran partidos de burgueses, digamos, pois sucedeu eso, non? Que non tiñan, tuveron que improvisar, había tantos detidos, había centos de detidos a finais de xullo na comarca que non tiñan donde metelos. Entonces, por exemplo, no Plus Ultra era un barco da compañía Transmediterránea, era un barco comercial de pasaxeiros. E utilizaron mercantes apresados como Genoveva Fierro, E despois utilizaron a antigua prisión da Escollera, que era unha prisión militar, o Castelo de San Felipe, que tamén era unha prisión militar, pero meteron a civis aí, non? E en ese aspecto, non? Que houbo moita improvisación e esas cárceres, o grave é que en principio era pa custodiar os detidos en espera de xuicio, pois estaban abertas á intervención do xefe de policía, que era un comandante, un capitán de artillería, e do delegado de Orden Pública, que era un guarda civil, un teniente de guardia civil, comeza a guerra como teniente, termina como capitán, que é Victoriano Suanzes, que é unha familia de pata negra da Marina. Na comarca de Ferrolterra e o meu Ortegal, as execucións onde se realizaban? Vamos a ver, en Galicia hai un feito moi claro que se utilizaban os cementerios como lugares de fusilamento deses paseos nocturnos, desas execucións extralegais que falábamos antes. E porque era aforrar, era economía de esforzos. Era máis práctico, xa, claro. Máis práctico, sí. E entonces son aquí en na comarca de Ferrol o antigo cementerio de Canido, que desapareceu, xa hai un instituto, e o cementerio Serantes. E en Narón o cementerio do Val, no? Pero hai pequenos cementerios, casi pequenos cementerios repartidos por toda a xeografía, nos que ao mellor hai algunha execución, no? Normalmente eran de pequenos grupos, no? Pero, por exemplo, no cementerio de Serantes fusilaron, pasearon, porque foi sin sentenza, pois a 42 tripulantes e pasaxeiros dun barco mercante que levaba carbón de Xixón a Bilbao, e simplemente por eso, por levar carbón. Se considerou un suministro de guerra e os mataron. E mataron os 42 en 3 días, a 14 por día. Hasta ese punto chegaba o cálculo de economía de esforzos. Hai e outros, sí. E, sí, No, no, o que iba a dicir é que o que eran as execucións legais, pois sucederon no Arsenal, sobre 150 execucións ao longo da guerra e da posguerra, e no Castelo de San Felipe, aproximadamente a mitad que no Arsenal. <laughs> Aínda que pareza mentira, algunha destas vítimas conseguiu escapar. Estes días aínda podíamos ler nalgún xornal o caso de tres presos, non, da zona de Ferrolterra que, sí, que non quedaron ben mortos, non? Sí, efectivamente. Bueno, desos tres hai dous, Fojo de Neda é un mestre de Valdoviño que chegou á súa terra e convirteuse en policía, fixo a guerra, despois foi policía e ocultou hasta a súa familia todo o que lle pasara. Sí, estos dous, o de Neda e o de Valdoviño, foron mal fusilados, pero recibiron disparos, máis ou menos feridos e tal, o pasa que os deron por mortos. O caso do outro, de Ortigueira, de Antonio Otero, é que logrou escaparse pois dicindo que lle molestaban as zocas. <laughs> Entonces parouse un momento, deixárono pararse para que quitara as zocas ou non sei que fixo e tal, e botouse a correr e no medio da noite non puideron dar con el. A imaginación ao poder. Sí. Dígame, Xosé Manuel, e vostede que pensa cando escoita a certos deputados poñer en dúbida que en cárceres franquistas como a de San Simón se produciron asasinatos? Me sorprende, ou é un reflexo de que hai unha mala información, porque además están publicadas moitas cousas, pero bueno, as institucións as que favorezan este movimento, que non é máis que de en principio de coñecemento histórico. Despois hai, claro, unha cuestión de dignidade das vítimas ou de, pero bueno, penso que as institucións neste aspecto teñen que ter un consenso. Temos que saber claramente na nosa historia que estivo a favor da democracia e que estivo en contra. Xosé Manuel Suárez, historiador, foi un auténtico placer pola miña parte. Moitísimas grazas por aceptar o convite e por pasarse por aquí. Un saúdo. Un saúdo, moitas grazas. Entre as 715 persoas que foron asasinadas en Ferrol durante os primeiros meses da Guerra Civil, figuran o que foi o alcalde republicano Xoán Carballeira e José López Bouza, presidente da Deputación da Coruña, subdelegado do goberno en Ourense Lugo e a primeira persoa que despregou unha bandeira republicana en Ferrol aquel 14 de abril de 1931. José López Bouza foi unha figura clave na vida política e sindical da cidade. Entrou en contacto co movemento obreiro na Arxentina, a onde emigrara de mozo na procura dun futuro. Con 21 anos regresou á cidade departamental. As autoridades do país austral botárono por consideralo un perigo para a orde pública por mor das súas ideas anarquistas. En Ferrol comeza a traballar como obreiro na Sociedade Española da Construción Naval e a participar tamén activamente nas protestas. No ano 1915 é encarcerado por promover a convocatoria dunha folga xeral entre os seus compañeiros do sector. 3 anos despois, afástase do movemento obreiro e do anarquismo e comeza a militar no republicanismo e na masonería. Coa chegada da Segunda República, López Bouza ocupa postos de responsabilidade tanto no seu partido, na Federación Republicana Gallega, como na administración, primeiro como gobernador civil de Ourense e despois como gobernador civil de Lugo. No ano 32 renuncia ao cargo e regresa á súa cidade. 2 anos despois intégrase en Izquierda Republicana e tras as eleccións do 36 noméano presidente da Deputación da Coruña. Comeza entón a facer campaña prol do Estatuto de Autonomía. Co estaurido da Guerra Civil paralízase o proceso estatutario e José López Bouza regresa a Ferrol. Fanlle consello de guerra e condénano a 30 anos de prisión. Pero unha noite, os fascistas collérono xunto a outros veciños e asasinárono a sangre fría no cemiterio ferrolán de Canido. Aos poucos días matan ao seu cuñado, a Miguel Mendiguchía, deixando unha familia desfeita polo fascismo. Carmen Mendiguchía, benvida. Hola, boas tardes, Nuria. Cales foron as circunstancias das mortes de Miguel Mendiguchía e tamén de José López Bouza? Sí, para explicar así un pouco rápido desde o principio, Miguel é o meu avó, era militar de Infantería de Mariña, vén destinado a Ferrol, e aquí coñece a miña avoa, de Carmen López Bouza, que era a irmá mediana, o sea, o seu irmán maior era José López Bouza, un home que sempre desde moi xoven estuvo pois metido moito na política, na vida cultural, na vida social, moi preocupado en todo iso. Os dous ten as mismas ideas republicanas, aparte de cuñados e familias, pois eles son moi amigos. Ademais, cada un deles, bueno, ten seis fillos. Cando a República se proclama en Ferrol, é un día pois, de moita ledicia para a familia, os dos acuden hasta o concello, que daquela estaba no Cantón o edificio, había tanta xente que non poden chegar ni ao concello, mi tío avó, López Bouza, iza a bandeira republicana no palco do Cantón. Despois, meu avó, que era militar, non sei se sabes, pero bueno, hai unha lei que le llamaban la lei da hazaña, que os militares que querían, debía haber un exceso de militares en España, podían acollerse ao retiro. O fain bastantes militares, entre eles meu avó o fa. Entonces el entra no Partido Republicano Galego, igual que López Bouza, no ano 32 e por aí, e forma parte da directiva en Ferrol, e que máis tarde será Izquierda Republicana. Izquierda Republicana, que en Ferrol será el presidente pois López Bouza, no? López Bouza pois foi gobernador civil en Lugo, despois tamén en Ourense, creo que hasta xullo, por aí de 32, que o nomea Casares Quiroga, que era moi amigo del, e despois, bueno, vai deixando, non le gusta moito de gobernador civil, e volve ao seu traballo, que era funcionario do negociado de aguas do Concello de Ferrol. As eleccións do ano 1936, Carmen, marcan un antes e un despois na traxectoria vital de López Bouza e de tantos coma eles, non? El entra na Deputación da Coruña tamén, comeza a traballar activamente na campaña de promoción do Estatuto, de feito, el presidía a comisión que levou o texto ás Cortes Españolas. Que significaba para el ese proxecto estatutario? Pois creo que se implicou moitísimo. El, como dis ti, pois daquela 1936, en febreiro, cando ganan as eleccións o Frente Popular, el participa moito na campaña por lo Estatuto, por lo que lin, pois, con Bóveda, con Castelao, tamén con outra xente de Ferrol, con Fernando Carballo, que era o presidente do Frente Popular, recorre Galicia, hai un mitin aquí al final no Teatro Hof que está cheo de xente, e ademais, bueno, con un pouco así de anécdota, o seu segundo fillo, José, era dibuixante, logo dedícase a pintor, e acompaña a seu pai, daquela el ten 17 anos, e acompaña a seu pai polos mítines por toda Galicia, bueno, hai, dibuxa aos mítines, dibuxa os políticos, fai hasta caricaturas deles, hai alguna fotografía que se ve a el dibuixando algún mitin desos, no? Entón, como ben dices, o noman presidente da Diputación da Coruña, presidente de, bueno, de la entrega do Estatuto a Madrid ás Cortes. En xullo estaban exultantes todos en Madrid entregando o proxecto estatautario. Ángel Casal, o alcalde de Santiago, que tamén va como vicepresidente tamén do Estatuto, entregan alí a Castelao, están os parlamentarios, va con alcalde de Betanzos, bueno, e máis xente de Galicia, no? Entre eles tamén o acompaña Antonio Deza, que era ferrolán, é moi amigo de Izquierda Republicana, era o secretario. Entón están en Madrid o 18 de xullo. E empeza a guerra. Empeza a guerra, cando empeza o golpe de Estado. En Madrid, dícese na familia, non sei se foi así, pero na familia sempre díxose que Castelao e outros desaconsellan que non se movan de Madrid, que esperen un pouco a que pasen unos días a ver que pasa, a ver se a cosa va moi en serio, si non, pero eles deciden que non. El dice que é o presidente da Diputación da Coruña, que ten que volver e que, loxicamente, a súa familia está en Ferrol. E como sería esa viaxe desde Madrid a Ferrol co país en guerra? Non sei se se ten comentado algo na familia. Sí, volven ao coche oficial, loxicamente, da Diputación, acompañado de Antonio Deza, do chofer, creo que tamén vai o alcalde de Betanzos, non sei se algunha persoa máis saen de Madrid e sei que pasan por Valladolid, por León. En León lle consiguen dar un salvoconducto para que poda seguir facendo o viaxe, chegan a Coruña, creo que es o 19 de xullo de noite. Alí durmen. O 20 de xullo, pola mañá cedo, ás 9:30, unha cosa así, el va á súa casa. Eso sí é o que o contan os seus fillos. Vai, o primeiro que fai é visitar a súa familia. Despois deso, sobre as 12, vai ao concello. E alí se presenta o alcalde Antonio Santamaría, que era o alcalde daquela en Ferrol. O meu avó, a pouco tempo, media hora despois, 12:30, tamén vai para o concello. Alí está o alcalde, alí o teniente alcalde socialista tamén Morgado, o presidente do Frente Popular Fernando Carballo, que ademais era funcionario municipal porque era xefe de arbitrios, o resto de, bueno, hai varios concelleiros socialistas, Rincón, que era un empleado municipal, e bueno, allí tamén o policía municipal, guardias, mariñeiros, cabos, bueno, e xente de Ferrol que van ao concello a enterarse de que está producéndose un golpe de Estado e a ver tamén se hai ordes do gobernador civil ou de que pasa alí, no? Entonces, se atopan moita xente alí no concello, pero as forzas de artillería en Ferrol, pois xa, claro, van ao concello, eles non teñen casi armas, consiguen, por lo que sé, pois unas pocas armas que Rincón consigue na comisaría de policía de Ferrol, algunos mariñeiros que supoño eu que estarían armados e pouco máis. Non poden facer resistencia ás tropas de artillería. Entón, ao día seguinte, 21 de xullo, entréganse todos. A entrega, en teoría, sería que non habría represalias. Lles prometen que se entreguen, entregan as armas que había alí e entréganse todos os que están alí no concello. E que pasa entón? Pois a partir de aí son detidos no cuartel de artillería, e alí están detidos o alcalde de Ferrol, Antonio Santamaría, o teniente alcalde Manuel Morgado, tres concelleiros creo que son socialistas, o que dixe o presidente do Frente Popular Fernando Carballo, Juan Rincón, un concelleiro de Unión Republicana, Pérez Lago, que creo que está enfermo, entonces está hospitalizado e non está no cuartel, López Bouza e o meu avó. E para onde os levan, Carmen? Os levan para o cuartel de artillería, para o que aquí le chaman o baluarte. E alí están na cadea e forman unha causa, un consello de guerra, contra eles, o sea, contra eles 10. Interrogan moitísimas máis xente, por suposto, máis de 100 persoas, unha causa aparte, pero a estos 10 son os que forman, o sea, o que lle fan o consello de guerra, non? Uh -huh. Unha cousa curiosa que estuve vendo posteriormente é que en este consello de guerra é unha cosa diferente, es que hai unha defensa civil que nunca vin despois, o sea, eles os defenden dos abogados civils que me gustaría nomear, porque penso que en aqueles momentos tan difíciles que dos abogados atrevéranse a defenderlos. Foi todo un acto de valentía. Foi todo un acto de valentía. Efectivamente. Entonces, a meu avó, a meu tío avó, Morgado, Fernando Carballo, os defende Florentino González Villamil. Uh -huh. Ao alcalde Santa María, Rincón e aos outros concelleiros socialistas os defende Antonio Quintana, que el era socialista. Uh -huh. Os interrogan, eu lein a causa, meu avó declara o 24 de xullo, e despois outra vez o 31, os demais tamén. El simplemente dice que acude ao concello ante os rumores de que hai un golpe fascista para poñerse ao servicio de alcalde e lle preguntan si milita en algún partido, el dice que sí, que en Izquierda Republicana. Le preguntan si es masón, porque tenían esa obsesión na masonería preguntarles a todos. El non é masón, meu tío avó López Bouza sí que pertenecía a logias masón. El dice que cando o alcalde lles dice que se entreguen, les prometen que non va haber represalias. Tamén lles dice que pertenece á directiva do Frente Popular de Ferrol e que é algo legal, que era o tesoreiro e que non hai máis cousa. E o caso é que son condenados, non? Son condenados catro deles, o alcalde, Rincón, Morgado e Carballo, son condenados a morte. Os demais son condenados a cadea perpetua. Sí, o que lle chaman os 30 anos de cadea, non? Exacto, exacto. Antonio Santamaría, ao alcalde e Rincón, logran escapar da prisión. Por unha finestra escapan os dous, quedan por alí pois, todo lo que é a guerra escondidos, xente que se axuda de casa en casa. E máis tarde escaparán nun buque que sale do porto de Ares con moita máis xente, camiño a Franza. A Carballo e a Morgado, na madrugada xa mismo de que os dean, o sea, que dicen que a condena a morte, ao día seguinte de madrugada aos dous os fusilan. Eles siguen o 12 de agosto na prisión militar, vamos, o sea, volven a Baluarte, a prisión militar, pero no 14 de agosto, o sea, 2 días despois, meu avó e meu tío avó son trasladados ao que lo chaman a prisión desta cidade, que exactamente eu non sei a que se referen, falando con outros historiadores, pode ser que os levaran ao buque Plus Ultra, que servía de prisión a donde estaba moita xente que nin xuicio ni nada, se iban a buscar a casa e os levaban alí, pero non o sei. Solo sei que no momento que hai ese traslado por orden gubernativa, que eu voy a decir, de Victoriano Suárez, delegado do orden público, que era capitán da Guardia Civil, que facía estos traslados continuamente de xente que iba a buscar a casa por orden del, e tamén orden de capitán Pagola, que o nombran xefe superior de policía. Estas dos persoas, pois, es constantemente ordes de ir á búsqueda de personas a casa, de personas a tal, para asesinarlas. E unha noite sacáronos de prisión. Sacáronos de prisión, da prisión militar, donde estaban eles, eu teño o papel que é o 14 de agosto o traslado. E o 25 de agosto levan a meu avó ao antigo cementerio de Canido en Ferrol e alí o asesinan xunto a outras 17 persoas máis. O sea, 18 personas nesa noite. 5 días despois, o 30 de agosto, fan o mismo con José López Bouza, e tamén o levan ao antigo cementerio de Canido con outros 17 persoas máis tamén fusiladas. En que condicións quedou a familia nese momento, despois deste durísimo trago? Pois quedan viudas, cada unha con seis fillos. Miña avoa, daquela vivía o seu pai, entonces económicamente, aunque lle pode, pois lles pode axudar, pois axuda no que pode, pero aparte de ao dor que tenían, que non me lo podo imaginar, que en 5 días maten a teu marido e maten a teu irmán, ao único irmán que lle quedaba, pero aparte deso, pois claro, o pensas en Ferrol, unha cidade pequena, estar escoitando que cada día como te vas enterando que van matando a máis persoas, a tantos que conocerían, a tantos que serían amigos, e que ademais ela queda como viuda, pero viuda dun rojo. Irmán, pero irmá dun rojo. Tomaron represalias con ela e co resto da familia? Eu da familia de meu pai non supe nada si tomaran represalias. Da familia de López Bouza sei que eles, a muller tiña familia en San Felipe, e deciden irse para alí e salir un pouco da cidade. Eles vivían na Praza das Angustias e sei que continuamente entraban na súa casa a rexistros continuos, a romperles papeles, a quemarles libros, o sea, eso sí que o sei. De familia de meu avó, eso non o sei. O que sei é que ao pouco tempo o irmán maior de mi pai, Miguel, que tamén se chamaba, pois ten que ir ao mobilizan. Ten que loitar contra as tropas, con as tropas franquistas. Contra os republicanos. Claro, contra a República, que tamén pensou duro que será, e eso mismo lle pasa aos dos fillos maiores de López Bouza, que ten que ser moi duro. Os dos fillos de López Bouza conquiren pasar ao bando republicano e loitan con as tropas republicanas. A familia Mendiguchía queda rota pola Guerra Civil despois do axustizamento de Miguel. En que circunstancias queda despois o resto da familia? Como conseguiron sobrevivir aos 40 anos de franquismo posteriores? Falando con familiares e con moitos familiares máis ou menos tenemos moitas cosas en comúns. E unha cosa que hai en común é o silencio. O silencio durante anos sobre o que pasou. Despois da experiencia que me estás relatando dunha familia rota pola Guerra Civil e polo franquismo, non sei que pasa pola vosa cabeza cando escoitades a algún partido político poñer en cuestión os crimes do franquismo. Pois mira, a mí me ponen dos nervios. <laughs> Que te voy a decir? Es algo que me indigna totalmente e non o podo, o sea, comprender, porque sempre penso, un partido pode ser de dereitas, claro que sí, pero compara con a dereita francesa, con a dereita alemana, con a dereita tal. Eles tenen que condenar a dictadura, eles tenen que condenar o franquismo. Non pode ser que fai poucos días se faga en Madrid un homenaxe, bueno, un tipo de homenaxe a Bóveda e ao militar Fortes, e alí non está o presidente da Xunta, alí non está o conselleiro de Cultura. O ano do franquismo e o PP dice que eles non queren participar en iso. Entonces, claro, pasan anos, anos e anos e ves que eles non siguen sin asumirlo. O sea, siguen apoiando a dictadura franquista e siguen apoiando todo o exterminio que pasou de xente que nada máis que loitou por la liberdade e por la legitimidade dunha república que era lexítima. Pois Carmen Mendiguchía, moitísimas grazas por compartir con nos a vosa experiencia, esa experiencia durísima. Unha apertiña. Vale, grazas. Aún escucho el tañido de campanas en todos los pueblos de España y me atrevo a confesar. que ha quedado en mi memoria detenido para siempre ese ojo descompuesto de la muerte. Porque la guerra civil no la olvido, la postergo. Con infinita paciencia voy pesando cada año como se pesa el maíz, pero muchos han creído y todavía lo creen que el exilio es la boca del infierno. Y los que fuimos lanzados allí, viviremos la terrible dispersión, la angustiante soledad de la espera de un retorno que no llega, la perdida juventud y el terrible deterioro de una vida que se va. Este é o pouso que deixou en José López Fernández o fusilamento do seu pai, José López Bouza. José tiña tan só 18 anos cando estourou a guerra. El, que empezara como ilustrador con 15 anos, acababa de regresar de Madrid, onde completara a súa formación como pintor e onde se empapara do ambiente bohemio da capital. O momento non podía ser máis propicio. Achegábase a campaña prol do Estatuto de Autonomía de Galicia e el tamén quixo participar. Deseñou un dos carteis que percorreu as vilas e cidades galegas pedindo o sí ao texto estatutario. Estaba asinado co pseudónimo de Zeus. Tralo referendo, o pintor contaxiouse do ambiente de euforia que reinaba na cidade e tamén no seu fogar. Pero a detención e posterior encarceramento do seu pai déixao desfeito e tras contactar con Castelao e Casares Quiroga consegue un posto de debuxante na Subsecretaría de Propaganda do Exército Republicano. A partir de entón, abandona o seu apodo de Zeus e sustitúeo por José López Bouza, en homenaxe ao seu pai asasinado. Rematada a guerra, o pintor é perseguido. Refúxiase coa súa nai en Barcelona, pero a opresión que sentía era tal que optan por abandonar España e exiliarse no Brasil, a onde chegan no ano 1952. Nos 70 regresa a España. Despois de pasar unha tempada en Francia, volve a Ferrol e morre en Madrid aos 78 anos de idade tras ser recoñecido internacionalmente polo seu traballo e despois dunha vida persoal marcada pola experiencia traumática da guerra. Queremos achegarnos agora á figura de Xaime Quintanilla, o último alcalde republicano de Ferrol, médico de profesión, autor teatral e impulsor do Estatuto do 36. En agosto de 1936 foi detido, foi encarcerado e fusilado. Ana Romero é historiadora e membro da Real Academia Galega, autora xunto a Carlos Pereira do libro Xaime Quintanilla Martínez, vida e obra dun socialista galeguista ao servizo da República, que ademais foi Premio Luis Tilve de Investigación e Divulgación Histórica. Ana, benvida. Hola, que tal? Boas tardes. Os fascistas foron a por el ata en dúas ocasións no verán do 36, non? Cales foron as circunstancias que rodearon o arresto, encarceramento e posterior fusilamento de Xaime Quintanilla? Bueno, pois un exemplo clarísimo de odio. Primeiro foi detido na casa, despois o liberaron e ao cabo duns días o volveron a arrestar, o mandaron o barco alí atracado en Ferrol, el Plus Ultra, e, bueno, pois sin previo aviso, o día 17 de agosto sacaron a él e a 14 compañeiros que estaban alí no Plus Ultra e os fusilaron. Exactamente non sabemos o sitio, sospeitamos que na propia tapia do cementerio, pero bueno, se comentaba que quizá os levaran ao castelo de San Felipe, non está claro. Quintanilla foi obxectivo dos golpistas pola súa militancia política, claro, foi membro das Irmandades, un dos promotores do Estatuto de Autonomía do 36, un home moi perigoso para eles, non? <laughs> Totalmente. E sobre todo alcalde entre o 31 e o 34 e un home pois moi convencido do que había que facer dentro de, en fin, na actuación deses tres campos que el reunía como poucas persoas, que era republicano, pero nacionalista e socialista, tres cousas que non era fácil combinalas, non? Entón levou á práctica desde a alcaldía pois medidas, non facía máis que aplicar a Constitución e as normas republicanas, pero claro, para os futuros fascistas eso era absolutamente imperdonable. Claro, el rematou o seu mandato no ano 34, chegou o Bienio Negro, foi destituído. Sí, porque o acusaron de pouco belixerante cos manifestantes da Revolución de Outubro, non? E tentaron implicalo nas revoltas, non? E incluso manchar o seu nome. Sí, no, sí, que efectivamente, pero sobre todo van é dicir, o cesaron polo menos é o que din os papeis, por excesivamente blando, non? Na represión que debería, según, en fin, as novas autoridades dos xurdidos do bienio negro, non? É dicir, foi blando, digamos. Tense escrito moito sobre a vertente política de Xaime Quintanilla, pero ademais dicía algo antes na presentación que era médico de profesión, el creo que se criara nun hospicio, E chegaron a bautizalo como médico dos pobres, non? No, no, hospicio no, que bueno, que nos conste non. Que non. Non, tivo problemas o sea, cos pais, porque, a ver, sí, el é bautizado co nome da nai, como solteira. E de feito, sí, mentres estudia no instituto é Jaime Antonio Martínez, pero logo no ano 7 o pai o recoñece e a partir dese momento é Jaime Quintanilla Martínez. Entón, bueno, aí hai un pequeno problema, pero no hospicio non nos consta que estivese, debió estar atendido pola nai. Entendo, e era unha persoa moi querida por iso que comentaba, non? Porque atendía de balde incluso os necesitados, non? Bueno, incluso me comentaban as netas que en algúns casos non só non cobraba, sino que deixaba unhas moedas debaixo da almofada dos que atendía, non? Sí, é un hombre xeneroso seguro, como tantos médicos ilustrados republicanos da época, no? Aquí pensa que, bueno, un pouco antes, pero temos a Costales, temos al médico Rodríguez, son estes médicos moi humanistas que ante a dor e a miseria se compadecían. Un home moi querido na cidade de Ferrol, unha figura política imprescindible, pero ademais Xaime Quintanilla tamén foi autor teatral, director da revista Céltiga, colaborador de moitas publicacións da época, non? E actor el mesmo, non me pode, a min sí, el sale ao escenario representando como no papel estelar dunha das súas obras, da única que se representou, que foi Donosiña, se non recordo, sí, Donosiña, no Teatro Jofre de Ferrol, o sea, imagino <laughs> a expectación que debiu contentar. Sí, logo escribe, dirixe, moi aficionada á música, facía moitas críticas de crítica musical, preside Toxos e Frores e este outro coro, como se chama, Bairiños da miña terra, moi aficionada á música, e agora estamos vendo que moito máis do que imaxinábamos, sobre todo a partir desta última investigación que acaba de facer Carlos Pereira, que ahora vamos a publicar na revista Cornide, que durante a etapa de estudiante en Santiago, bueno, el pasa por Valladolid, por Madrid, pasa por varias universidades, e dicimos, que mal estudiante, que raro. <laughs> No, mal estudiante, bueno, o se ocupaba o tempo en outras cousas, porque acaba de descubrir somente do tempo de estar en Santiago, é dicir, entre 1911 e 1917, 141 artigos na prensa. Non o podo creer. O sea, pois sí, <laughs> nós tiñamos noticia de algún, porque sobre todo en esa época móstrase moi anticlerical, buf, contra ese Santiago sobre o obispado, a Iglesia Católica, bueno, é durísimo, no? E entón sabíamos de algúns artigos e sobre todo das críticas que lle fan outros periódicos a varios artigos de Quintanilla, bueno, que costaron multas, sí. Vaya, e cal é a temática, cambiando, fundamentalmente? Pois moi variada, pero hai temas de carácter esto que che digo, de tipo anticlerical, moito musical, de teatro, moi variados os temas, moi variados. Sí, é dicir que vamos descubrindo a medida que van subindo, porque ás veces é moi difícil localizar toda a prensa, no? Pero a medida que van subindo as webs, as digitales, a verdade é que ampliamos información. Seguro que nos sale máis da época de Ferrol, aínda que xa publicáramos todos os, bueno, o que creíamos en aquel momento, todos os artigos que publicara sendo médico en Ferrol. Entendo. Que el vai a Ferrol no ano 17. Por iso está, claro, 17 ao 36 son 20 anos de profesión en Ferrol e por iso moita xente pensa que é de Ferrol. No, pero no, non era de naceu na Ferrol. Coruña, é de Coruña, da Rúa Torreiro, naceu aquí, sí. Moi ben. Quintanilla foi asasinado antes de cumprir os 40, deixou tras de sí un legado imborrable, podemos dicir, non? Cree vostede que recibiu o recoñecemento que merece, tanto por parte dos seus veciños como da cidadanía galega? É suficientemente coñecido Xaime Quintanilla? Pois na Coruña non, evidentemente, por non ter nin ten rúa, nin ten no, nada. En Ferrol sí que lle puxeron nome a unha rúa, ten monumento nos cantóns, ten placa no cementerio xunto con todos os fusilados aquel día. Agora o seu nome figura en ese último monumento que se fixo en Ferrol en Canido ás vítimas de Ferrolterra, pero na Coruña nada, na Coruña é unha débeda que a cidadanía ten con este personaxe, sí. Eu non sei que pensa cando ve a políticos cuestionar os asasinatos franquistas nas prisións. Non sei que se lle pasou pola cabeza. Pois mira, non sei que palabra utilizar, pero en calquera, non sei, a primeira que se me dá rabia, non sei, é dicir, negar as evidencias tan palpables, a historia, pretender modificala, cambiala, darlle a volta ao que non se pode dar, en fin, non sei ni como calificalo, é demencial. Pois Ana Romero, foi un placer tela aquí conmigo. Ademais, teño que dicir que foi a directora do meu instituto do Monte do Asmoso, que estou moi orgullosa. Así que moitísimas grazas por pasarse por aquí para, bueno, pois polo menos para contarnos un poquiño máis, non, sobre a vida desta persoa, de Xaime Quintanilla. Sí, unha vida curta no tempo, pero moi intensa en actividade, moi intensa, sí. Ana, un placer, unha aperta. Igualmente, <laughs> gracias, hasta outra. E rematamos coas actividades programadas en Galicia co gallo do ano Castelao. A Xunta inicia no Instituto Castelao de Vigo a programación escolar impulsada nos centros de ensino co obxectivo de dar a coñecer entre a rapazada a vida e obra do autor de Rianxo. En total vanse organizar 13 accións como esta de aquí a final de ano. No acto de Vigo, o presidente da Fundación Castelao, Miguel Anxo Seixas Seoane, referiuse a Castelao como símbolo de Galicia. Castelao é o símbolo de Galicia e, como tal, foi enterrado en 1950 en Buenos Aires nun acto que foi apoteótico. Estades aquí hoxe celebrando a Castelao porque Castelao convócanos, porque Castelao únenos. Estamos aquí celebrando a Castelao porque Castelao fíxonos galegos. E no vindeiro capítulo, a represión na comarca de Celanova. A avoa sacárona da cárcel, non lle dixeron nada á familia, con unha rapaza que se llama Torres, que pertenecía ao UGT, eso, e había estado con ela na cárcel, non? E sacaron as dúas cerca de Xinzo, en Santa María de cerca de Santa María de Mosteiro, nun trozo da carretera que lle chaman As Lamas, pois aí pegáronlle un tiro e deixáronas botadas na carretera hasta que a encontraron o día seguinte pois aos paisanos do pobo. Pero claro, os fillos non sabían nada, e andaban á súa procura por todos os lados. E deixoulle alguén un papel por debaixo da porta que puña, non sigades buscando a mamá, que sei de boa fonte que está enterrada en Mosteiro. Os presos que estaban dentro do mosteiro, pois os iban paseando por toda a comarca, por todas as saídas o sea, hacia Ferrol, por a carretera de Xinzo, por a carretera que vai a Allariz, por a carretera que vai a Quintela de Leirado, por a carretera que vai a Ourense, por todas as comunicacións radiais que hai en Celanova. Entonces eso causaba un efecto a primeira hora da mañán tremendo, porque a xente erguíase para traballar cedo e se topaba co espectáculo de cadáveres nas cunetas. Eran nais, irmás, ou mulleres que protexían as súas familias, os seus homes que estaban no monte, e entón pois suministrábanlle información, levábanlles comida e entón capturábanas a modo de chantaxe para poder localizar os seus obxectivos, que eran os seus homes, os seus pais ou irmáns que estaban fuxidos. Pero eu sempre digo, non hai muller cobarde na defensa dos seus fillos. Todo isto e máis aquí, en A Ferida Aberta no 36. Ata cando queiras. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López.